Hoxe é un día moi especial para Trives. Recibimos un camión de bombeiros que, ademais, alá do seu valor material, representa algo moito máis importante: seguridade, capacidade de resposta e protección para toda a nosa veciñanza. Durante moito tempo, dende o Concello trasladamos a necesidade de contar con un camión de bombeiros á Xunta de Galicia. Trives é un concello rural e con un territorio amplio, con moitos núcleos e con unha realidade na que os incendios e as emerxencias forman parte das preocupacións que temos que afrontar. Pedimos este recurso e agardamos por el, pero nunca chegou. E hoxe, finalmente, este camión está aquí. Está aquí grazas á xenuinidade dunha persona que decidiu facer unha doazón e que, ademais, pediu permanecer no anonimato. Imos respetar esa decisión, pero iso non significa que non debamos expresar públicamente o noso máis profundo agradecemento. Quen fixo posible esta doazón non quixo protagonismo nin recoñecemento. Quixo simplemente deixar algo útil para Trives. E iso ten un valor enorme. Ogallá este camión teña que saír moi poucas veces, pero que cando saia sirva para apagar un incendio, para acudir a un accidente, para axudar a unha persoa que o precise, pero sobre todo para volver a traer a todos a casa. En nome do Concello da Pobra de Trives e sobre todo en nome da nosa veciñanza, grazas. Grazas por confiar en Trives. Grazas por este xesto de xenerosidade. E grazas por deixar aquí algo que a partir de hoxe vai estar ao servicio de todos e todas. Que este camión leve sempre consigo o cariño de quen o fixo posible e o compromiso de Trives de utilizalo para protexer e axudar a toda a veciñanza.